Un total de 5 librarías, 3 delas do Barbanza, Ler, Cándido e Ben, participan este ano na Feira do Libro de Rianxo. Unha das principais novidades é que cambia de emprazamento. Desenvolverase no campo de arriba en lugar da Praza Castelao, como era costume en edicións anteriores. Outro dos cambios virá condicionado pola COVID, o que obrigará a extremar as medidas de seguridade. Haberá que manter as distancias, usar a máscara e empregar tamén os xeles hidroalcohólicos. A perspectiva, en principio, é de optimismo polo natural dos libreiros de pensar dese xeito. Pero vamos, sabemos que empezamos con un certo grau de incertidume porque non podemos saber como vai evolucionar isto. As limitacións sanitarias están aí e aí nas que cumplir e iso obviamente pues, reduce as perspectivas. Pero vamos, o optimismo non hai nadie que nos lo vaya a sacar. ¿No? Considero que vai ser máis frouxa que outros anos, pero bueno, si nos sirve para un pouco compensar estes meses pasados que a maioría das librerías tuvamos que pechar ou reduciéronse moito as nosas ventas, pues, a ver se si con isto medianamente o paliamos. Esta mañá tiña lugar a apertura da feira e o acto inaugural, no que participaron diversas autoridades, entre elas o alcalde Adolfo Muiños e o deputado responsable de Cultura da Deputación da Coruña, Xurxo Couto. Os dous incidiron na importancia desta cita. É unha edición marcada por unha pandemia, por unha doenza que nos mantivo recluídos bastante tempo. Por iso se cabe mostra de dúas cousas. Unha de valentía, por querer rachar e poder querer realizar actos culturais e querer realizar actividade comercial e cultural neste espazo, pero tamén é un sinal de amor polo libro. Por iso, desde a Deputación da Coruña, queremos facer un chamamento non só para ler, senón nesta ocasión especialmente para mercar libros, para achegarse ás librerías, neste caso casetas, e deixarse aconsellar, sorprenderse coa riquísima creatividade cultural e pensar que sería de nós sen as librerías. O escritor local Xosé Ricardo Losada actuou de pregoeiro da feira, que en Rianxo xa chega a súa 8ª edición. Só quen pousa o cerebro e non os ollos nas palabras pode captar que o lóstrego non se produce antes que o trono, senón ao mesmo tempo. Dito en termos éticos e políticos, só quen pousa o cerebro e non os ollos, nas palabras, pode captar que todos temos dereito a ter a nosa propia opinión, pero non os nosos propios feitos. A feira estará aberta ao público ata o vindeiro domingo, das 11 ás 2 polas mañás e de 5 a 9 polas tardes.